Noia converteuse ao longo desta semana nun punto de encontro para analizar o futuro do turismo no marco da sociedade global. A quinta edición deste curso, promovido pola Universidade da Coruña, recalou nun concello onde o turismo constitúe un dos principais motores económicos. Mais aínda neste ano, no que se celebra o 850 aniversario da súa fundación, coa recuperación e recoñecemento do camiño inglés como obxectivo principal. Noia, dentro deste 850 aniversario que estamos a conmemorar, porque hai que ter en conta que ao longo deste ano, dende a Concellería de Turismo e Cultura, veñense programando unha serie de eventos e de actividades orientadas a promocionar ese 850 aniversario, esa declaración desa Carta Pobra de 1168 por parte do rei Fernando II e que supón pois que a nosa vila se promocione tanto a nivel comarcal como a nivel galego, a nivel nacional e incluso a nivel internacional. O acto de clausura celebrado esta mañá contou coa asistencia da directora de Turismo de Galicia. Nava Castro destacou o potencial do xeodestino Ría de Muros Noia. Precisamente neste xeodestino de Muros Noia estamos falando pois de un patrimonio industrial que é como as minas de Lousame, que teñen, pois eu creo que un gran atractivo turístico, de feito temos que seguir falando de ese turismo industrial, poñelo en valor. Aquí toda na zona de Galicia, pois en realidade temos un produto que nos diferencia e que, bueno, pois complementa toda esa oferta turística e que nos axuda tamén a desestacionalizar, no? Que para nós é fundamental que veñan os turistas durante os 365 días do ano. A intención do Concello e da Universidade é manter esta liña de colaboración a través da organización de futuras edicións do curso e novas actividades con Noia como sede.